baixou o lume. Ahora, que tal? Hola, que tal? Benvidos a Recuncho Gamer Podcast, capítulo número 63. Aquí estamos outro martes máis no Twitch de Recuncho Gamer. Que tal, como andades? E pasando, veña aí, deixando aí comentarios no chat. E tamén un saúdo a xente que nos está escoitando xa en diferido, xa o día que vos pete, vos pille mellor, no YouTube, Twitch, perdón, no Twitch, no. Bueno, en Twitch tamén se pode diferido durante 14 días. YouTube, Spotify e iVox. Máis plataformas, así que imos con outro máis, que non hai que perder as costumes. Os costumes. Nunca sei como se está en concreto. Logo resolvemos. Hoxe, pois, imos ca segunda entrega de xogos indies, así que para cubrir todo este espectro de xogos indies, saber exactamente que é un indie, pois temos, como case sempre, a Lara, que tal, moi boas. Boas noites, aquí o equipo de sabios buscando na Wikipedia outra vez. Sí, que fixéramos eso, que xa non lembraba porque eso foi na segunda temporada, Tanto? Sí, o Bradín o Bradán, creo que foras ti por aí. E non me acordo que trouxe a Rita, que isto xa é outro tema. Perdón, Rita. Acórdame exactamente o que trouxen para os indies que fixéramos cando falara do Bradín, que fora o xogo da bruxa rusa, que sigue sendo a miña non a miña kriptonita, non, o meu imperio romano, como di por aí. Xo sigue sendo o meu imperio romano. Cal será o imperio romano de Ángela Triana? Que tal me boas? Non vou falar do que é o meu imperio romano, que é o meu fillo. O meu fillo que é o único que fago. Eu tamén lembro o que trouxe cando falamos de indies, que foi aquel Kentucky Route Zero. Certo, que logo me serviu para acertar un guess de game. Non sei por que sabía iso. Non sei se de imperio romano ou que tipo de imperio é John Emil, que tal moi boas. A mí hoxe non me faledes, que estou enfadado. Hoxe, como se non estivese. Pero... No, é verdade, por culpa da sanidade deste país, que funciona mal. Os aivales. Duras declaraciones. E non nos vai contar máis. Non nos vai contar máis. Oxe ven para ignorarnos. No. Pero non vas falar do Zinc Hospital, ainda que sexa, para... Non é indie, pero bueno. Nunca vos ir dun médico. Nunca. Todos e cada un deles. Todos que o sea, cando fan o xuramento ese inmediatamente volvense a persona menos confiable que conociches na tua vida. Ese é o proceso. A ver, como se chama o xuramento? O xuramento hipocrático. De hipocresía. Claro. Estou nese momento que que non teño claro se Rita sabe exactamente. Bueno, da igual. O de John. Non teño contexto, así que vale. Eu estou pasando ben, pero igual non debería. Aquí viñemos a divertirnos como no... Hipocréticamente, efectivamente. Viñemos a vernos hipocréticamente, que diría... Ahora apeteceme croquetas, por decir palabras así. Procrético. Moi ben. Antes de seguir desbarrando con este tipo de cosas, temos que facer cousas que van ser agora costume, por lo menos en abril, que darle o saúdo volver a darle benvida a xente da Alita Comics que desde a semana pasada están nos patrocinando. Isto, claro, vos andaba desde por Semana Santa, non hemos dicho de conta, pero estamos aquí a Alita Comics, que é o grupo familiar de tendas e bandas deseñadas de Galicia, que tedes tendas en Santiago e en Coruña, concretamente na Coruña na Avenida Fisterra 99 e na Rúa Orzá 94 en Santiago en Rúa Nova de Abaixo, que ten aí máis de 40.000 referencias de manga, de anime, bueno, de anime non, que é outra cosa. Xogos de tabuleiro, rol, figuras, camisolas, pósters. Seguro que de anime, algo que dun anime que logo hai un manga ou hai unha figurinha, eso seguro que tamén hai. E tamén cousiñas de vídeo. Pero así digo, que nada, damos... Se teñen tantas cousas como que Alita. Non tiña que ser Alerón ou algo así moito máis, non? Bueno, pero teñen web. Teñen web. A vuelta. Pois nada, como sempre, graciñas a xente de Alita Comics pola confianza e tedes na ligazón no YouTube cando vexades en diferido tamén a ligazón para que veades aí todo o catálogo. Dito cal, tamén lembrar o Patreon, patreon.com/recunchogamer tamén, que aí podedes axudarnos, como tamén algunha xente que facedes aínda mensualmente, e que aproveitamos para decir que estamos a unha hora me debe quedar para pasar o Metroid e estamos xa, o guión xa está avanzado, pero quero acabar o Metroid para saber de que vai a vaina, porque senón non comentamos. Esta semana ten que sair, aparte esta semana imos ter tamén os Rapants a final de semana o domingo, así que xoves contade o Metroid e o Castlevania, e os Rapants van a estar aí xogando
a xogos de avións que van a Barcelona. Nada, hasta aquí un pouco todo. Por lo demais, quería preguntarvos cantos puntos vos quedan en game. Interesante pregunta. Vexo sorpresa, sí, no. Ojo, que a semana pasada era un momento porque eu comentaba con Lara antes de comezar o directo. Puedo buscar aquí, Básicamente o que pasou, bueno, por explicarlo, non me para moito, pois xa desde o martes pasado que se leva falando, básicamente que desapareceron, entre aspas, todos os puntos que había anteriores a 2023. Farun quedou con 100, que non sei en canto equivale iso, pero non 400, eran 400 puntos igualaba €1. Non sei como Sí. está ahora a cousa. Sí, no, agora o que vai pasar é que antes creo que por cada X euros tal levabas pois como un 2,5% do que gastabas levabas, ahora o cambio que van a facer é un 1,5% xera e demais. Iso avisaron, o pasa que avisaron un día despois de que che quitasen todo o que tiras 2023. Legalmente creo que están cobertos, o que pasa que as formas, sí, cantos tes? 1544. Hostia. Ten sentido tendo en conta que mercamos os Sonic Superstars o ano pasado un máis Super boa conta. temos as contas por aí, sí. Help. En fin, feita esta introducción, tras 12 minutos e medio de Tan podcast, necesaria. 12 minutos e medio, no, que tivemos o de abrir portas e demais. Que vos parece seguimos xa con meternos co terreo indies, e quero empezar con un xogo que nos di JPV, que é Lies of P, que imos ver algunha imaxe e despois debatimos porque aquí teño dúbidas. You got a lot to answer for. Won't you help me, son? Your lives are a rare ability. Bueno, pois este é o xogo que nos propón JPV e efectivamente aquí un pouco a dúbida. Independiente o Lies of P, por falar del, coñecedes este xogo? Sona vos? Oí falar dele, de que pero o único que iban falar dele era que era estilo Bloodborne, que era como o seu rollo, pero non sabía quen era o estudio, nin de que iba, nin o argumento, nin nada. Sí, pues, básicamente contar a historia de Pinocho, pero con esta estética que estás vendo aquí un pouco, non sei se steampunk, bueno, non chega steampunk, pero está próximo. Sí, EP de Pinocho. Claro, Sí. Claro, pero pensé que era Pi do número, de Eu 314. tamén. Lies of P. Sí. Un xogo no que che desmontan as matemáticas, pero non. No. Por certo, hai que aclarar aquí que Pinocho naceu no mesmo sitio. Non, perdón. Pinocho é do mesmo sitio que Cristiano Ronaldo, de Madeira. De Madeira. Ai. Dame medo cando completades xa os chistes de John. O sea, isto estamos entrando nunha vorase. O sea, un outro do Pi, outro do... Sincronía. Ángela Riana, que tes títulos de comedia, por favor. Poucos. Xa caducaron. Pois Sí. baños quitar. O sea, así te lo digo, Entón, baños quitar. o que me leva ao que preguntaba aquí, independente do Lies of P, claro, é que Eu vexo en moito onde marcamos... carto aí, É que eu... Hai varios factores, eu creo, por factor carto debería estar fora de tal, porque o sea, xa se ve. Non sei se Que chegaría a sentido? AAA, Microsoft seguro, porque está en Game Pass de saída. En fin, que claro, este tipo de cousa que ahora parece que o AAA ou xa é indie, non, Sí. siga vendo... Cousas polo medio, sí. Cosas polo medio, claro. É que, o sea, non sei, porque aquí unha cousa seña independiente non quere decir que teña que ter poucos cartos. Ou sí, ou é ese o criterio, porque igual sí que é ese o criterio, en plan, fixo o meu primo e máis a súa, sabes, a súa veciña, despois de clase todos os jueves. Tardaron 3 anos. Si eso é indie, entonces o Lies of P non sería, pero non sei. Sí, pensamento é máis? que eu Penso que desde o momento que ten o financiamento dunha grande empresa xa non é independente porque estás ligado a esa empresa. Claro. O sea, si o financiamento ven de
e que encontraches un pote de ouro debaixo unha pedra e xeches, que vou facer con eso? Non lle facer un xogo, é dicir, facer un xogo que o soño toda a vida, entón seguiría sendo indie, porque o teu proxecto independente, que seña rico, no, sabes? Rita, pareceme fascinante que pensases antes nun pote de ouro que en facer un crowdfunding. Que pensei no crowdfunding, pero quería poñer un exemplo así que fora ainda máis indie, sabes? Porque non estás Cousas irlandesas. Sí. Sí. Poñenlle algo de leite aquí, así vos lo digo. Vale. Me echaron pote de ouro no Os leite. leprechauns. Lara, non sei se comentar algo. No, que eso, que eu penso que agora tamén eso, hai moitos xogos que están nun punto intermedio, que sí que están feitos por estudios pequenos, pero igual sí que teñen unha financiación dunha gran empresa, entonces, aínda que o desenvolvemento sexa longo, pois ao final eso, é que é un pouco difícil xa marcar onde está a línea, quero dicir, un xogo indie, un xogo que ven do crowdfunding especificamente, non ten un distribuidor oficial, ao final sae só en digital, ou un xogo indie é algo que fai un estudio pequeno, aínda que teña boa financiación, pero moi dilatado no tempo, igual, poden ser varios anos para facer un xogo, pois igual que ten moi pouquiñas horas. Entón, claro, ao final vai ser outra desas definicións fluídas que vamos a Sí, é unha definición que depende, eu creo que é unha definición que depende de moitas cosas de información que os consumidores non teñen acceso a ela, como cal son as condicións dos contratos que hai entre os financiadores e os financiados, cosas que, sabes, nunca saberemos. Eso, no parte financiero, e logo tamén eu creo que a nivel de temático, incluso a veces de xéneros, os marca un pouco tamén distintos. Sí. Pero sí que o de indie sempre foi unha palabra, da igual a arte que te vayas ou tal, porque na música tamén, Vetusta Morla, indie, bueno... O primeiro disco se cada... Sí, pero ahora que están enchendo tal, pasa que ao final o xénero é grupos con guitarras que non sonan os tres acordes de sempre, que teñan un novo, pero é un pouco a definición que quedou para indie o demais, pero o xente que non canta non está máis claro. O sea, que se non tes unha discográfica, non é indie. Claro. Pregunto. Pero hai xente en discográficas que se les mete como indie. Entón, bueno, estamos un pouco. Moi mal. Sí, porque chegou un momento no que indie era como que significaba máis un xénero que un estado... Como un pop rock alternativo, así, unha cousa tal. Que non repetían os acordes despacito todo o tempo, como o resto do pop que sona. Penso que os xogos ainda non lles pasa eso, pero igual lles acaba por pasar. Non sabería dicirche, porque ao fin e ao cabo o que evoca cando dixo un xogo indie, casi parece que che evoca algo en concreto. Pensei que en realidad a mí evócame, si, algo máis ou mellor arriscado. Non, claro. Que non sexan os xéneros clásicos e que podes atopar algo novo que mellor non atoparías nun xogo dunha gran plataforma, porque mellor non se atreven a ir a públicos máis pequenos, non? A mí é o que me sona cando penso en xogos independentes. Pero tamén che sona que ten poucos cartos, pouca financiación. Sí. E ao final, non sei, igual non sempre é o caso. Non sei. Aquí las pertas. E diríamos outro factor que igual vos poño por saber así. Son esos xogos que son de 30 euros ou menos cando saen. Sí. Poño 30, pero non sei se vos baixar un pouco máis, pero 30 ou menos. 30, sí. Sí, vamos poñer 30 para incluir aos dos potes de ouro. Que ao final eso está relacionado tamén co que comentábamos antes, co equipo que foi preciso para sacalo adiante, ou o tamaño do xogo. Pero en fin, bueno, pues Lies of P, moi bo show, como estamos comentando durante estes últimos 5 minutos. Pobriño, non falamos nada do pobre Pinocho. Escapas un pouquiño, pero si o que comentabas ti, Rita, un Souls-like, con valores de producción bastante chulos, pero tamén con valores de paciencia bastante chulos que hai que ter para xogalo. Xa Pinocho era un repugnante, así que non vai ser a cousa aquí. Pois a Pinocho e polo en Bloodborne e dis, bueno, hasta luego, sabes, me cuelgo ya.
Pois dito, calimos meternos cas propostas que traedes hoxe cada unha, así que imos meternos aquí co este primeiro disco, disco Habitación. Ai, xa sei calé, que non sabía calé, xa sei calé. Que horror. Disc Room é o que nos trae Ángela Triana. Xa sei calé. Oi, sí. Sí, é un escape room de radiais, vale? Ese xogo está feito para torturarme a mí personalmente. Sí, bueno, desto ten unha historia, non? Pero non importa realmente, non? Ti és un científico que chegou a un planeta, estás nunha especie de base que ten unha serie de habitacións e cada unha pois é unha tortura distinta, non? Pero son todas radiais. Son todas radiais, distintos tipos de radiais. E o que tens que facer basicamente é aguantar todo o tempo que poidas, non? O objetivo principal é aguantar, non? Que pasa? Que como vedes aquí á esquerda, aquí ponche sobrevivir 10 segundos. Nesta habitación en concreto, ese é o objetivo, pero se vas máis para diante, Iago, verás que noutras habitacións hai outro tipo de obxectivos, non? Pois poden ser morre a mans de... Vaya, morre a mans de 15 tipos de distintos de disco. Despois hai outros que son puzzles, porque o tempo non se activa automáticamente en todas as habitacións, por exemplo. O mellor tes que facer algo en concreto para que o tempo empece a contar, ou ás veces párase. E hai bosses que son, sorpresa, máis discos. Que inesperado. Claro, e tes unha serie de habilidades que vas conseguindo, non? Vas desbloqueando unhas habilidades que son, pois mira, neste caso estáse clonando. Podes te clonar, podes facer un dash, podes ralentizar o tempo. Que pasa? Que só podes escoller unha habilidade a vez. Pois neste caso, pon aí feed, e un objetivo é alimentar tantas veces a esas bocas que saen do chan contigo mismo, claro. Dune 2. Alimentalos co teu clon, claro. Correcto. Dime. Digo, que un problema unha vez e non volvín, porque dixen que como levo 3 días en tocalo, xa non sei como cheguei ata aí. O sea, mecánicamente. Claro, pero bueno, como son poucas mecánicas, eu penso que o que ten moi bo este xogo é, por un lado, que é super sinxelo, co cal podelo pillar, o que pasa que, claro, pillaste unhas viciadas, porque aquí o que fa moi ben é que a dereita poñenche as marcas dos teus colegas e dos desenvolvedores, para que vexas o que as mans humanas son capaces de facer e ti manca e aguantaches unha 10ª parte. E picaste unha vez e tras outra. Os controis están super ben logrados, sabes? Non é un xogo que notes inxusto en ningún momento. E despois hai unha cousa maravillosa que é o efecto de son cando morres. Iso é maravilloso porque escoitas perfectamente a trituración do teu ser. A ver se podes... A ver se pillas aí unha morte. Sí, a ver se morre aquí. Espérate. Parte musicote nervioso. Sí, parte musicote. Musicote axuda a perder os nervos. Tanto está aguantando, Maravilloso. Sí, vai con liquidiño varios. Fatality. Vas desbloqueando o mapa, claro, para poder abrir as portas, pois tens que ir desbloqueando obxectivos. Escapada Radiation Simulator, tal cual. En que plataformas os temos? O temos Game Pass? Pois mira, no 2020 saiu para PC e Switch. E no 2022 en Xbox entrou no Game Pass, que foi cando xoguei. Sí, que Este boísimo para cando estás embarazada estar tranquila. É un xogo que te recomendan os ginecólogos. Sí, as radiais. Ti vas ao ginecólogo. Ostras, pensei que era para evocar a epidural ou movida desas. Toca ao xogo das Non me saiu radiais. moi ben tampouco, diréis. No. Mira, este xogo, o sea, cántame que o recomendaras con todo o amor do mundo. Espero que haxa moita xente que o xogue e lle guste moito. Eu non vou xogar na vida. É a típica cousa que eu me enciendo e non podo parar. Bonito, ves, diversidade.
Bueno, pues Rita non vai probar o Disc Room, pero sí que probou o Road Warden. Road Warden. De que vai a vaina? O vixiante do camiño, basicamente. Vale. Pois é un RPG É unha serie de de xabarín, texto. non? Billetes do camiño. Sí. Está contando entre telas. Era un chiste malísimo. Creo que teño material audiovisual por aí. Sí, claro. Que o realice, cometa. É un xogo é un RPG de texto, basicamente. E cando eu digo de texto, en plan, non é broma, vale? Todo texto. É un libro. É un pouco un libro. Saiu no 2022, está desenvolvido por un estudio que se chama Moral Anxiety Studio, sabes? Que Que bueno. encántame estos nombres de estos estudios pequenos que hai por aí que se chaman. Mi abuela me hizo un jersey estudio. Pues este Moral Anxiety Studio fixo Road Warden, saliu para vuestras computadoras, Windows, Mac, Linux. Para eso está. Que dixen eu, este é o xogo que debía salir para móvil, porque tanto texto que eu, isto, sabes, ben xogaba na consulta do médico, mentres esperaba para que me chamaran. Pois basicamente estás nun universo de fantasía, pero non é o típico universo de fantasía, é un pouco máis grimdark. Estás como nunha zona chea de monstros e ti eres un personaxe, eres como un conserje dos camiños que ten que ir por unha zona un pouco salvaje dunha península que hai neste universo para, pois, vixiar que todo este en orden, que os monstros non estén demasiado salidos de madre, que as persoas das vilas, pois, que lles vaya todo máis ou menos normal, e sobre todo estás para representar os intereses do gremio de mercaderes que te contratou, non? Tes a túa mención personal, que pode ser, tenche escoller varias cousas en plan, teño deudas, amazo, estou que me afogo en deudas, ou me gusta a aventura, e logo tes a misión dos teus empleadores, que é, pois, mira a ver que oportunidades hai para estender a nosa sociedade aí neste lugar apartado. A verdade é que é un universo moi interesante, ten unha atmósfera inmaculada. A música está super ben. Non me acordo que era compuxo, lo siento. Despois miro, pero a música está super ben, é unha atmósfera increíble, sí que che dá moito a vibra, é moi evocador, é un xogo moi evocador. Vedes este mapa así cacoso que, bueno, cacoso, o mapa está ben, non ten nada de malo o mapa, perdón, quero dicir que non ten moitos detalles, eso que quero dicir. O mapa está ben, non lle pasa nada ao mapa, a ver, está ben, pero non ten moitos detalles, pero é moi evocador porque as descripcións son moi detalladas, como xa dixen, é un libro, entonces ti construes unha atmósfera que sí que realmente te mete bastante no universo onde estás. O problema máis grande que lle vexo a este xogo é que cansa moito os ollos, polo menos a min. O meu querido esposo acabou sin problema, el dixo, no, sí, todo correcto, encantoume, sabes, lo amé, increíble xogo. Eu empecé a xogar, sabes, tardei 10 minutos en decir, necesito ir afora a mirar os paxariños. O sea, o xogo moi ben, pero acabei cunha agotada aquí na retina. Pero bueno, eso cada un xa verá como leva. En sí, moi ben. É un xogo que basicamente de tomar decisións, ti falas con xente, axúdalles cos seus problemas, eles danche misións, ti valas cumplindo ou non, tamén lles podes dar sabes, poderlles facer así, e sobre todo xestionar os teus recursos, porque realmente ten un elemento de supervivencia o Road Warden. O universo é perigoso, de cando en vez recordache que o universo é perigoso. De feito, hai nada, estaba xogando, frustreime toda porque había uns esqueletos que
que me mataban todo o rato. Non, é un encontro do que non podía sair porque non tiña suficiente vida. Entón non podía aproximar ese encontro de ninguna maneira que non fose fuxir na que me saíse ben o encontro. Non tiña suficiente vida e, polo tanto, en canto me daban 2 golpes, machacábanme. Tes que xestionar a túa vida, as túas racións, tes que xestionar o tempo que pasa, tes que xestionar a túa armadura, maxia, se utilizas maxia. É unha cosa moi interesante a túa apariencia, porque a xente, o sea, ti para conseguir información e conseguir favores necesitas facerte amigo da xente. Facerte amigo da xente pode incluir facerlles máis favores, traballar para eles, ganarte a súa confianza, e iso é máis difícil se tes peor apariencia. A apariencia non é tanto o guapo que estés, sino a pinta de estar salido dunha alcantarilla que teñas, ¿no? Entonces, si te des pinta unha persona que se lava regularmente e que... Regularmente de frecuencia, non de que te laves regular. Exacto, de frecuencia. Pois que polo menos te lavas todas as semanas, sabes? E que máis ou menos que sabes manexarte cando alguén che dá un cepillo, pois entonces a xente, pois bien. Pero isto vai baixando canto máis tempo pases na carretera, se tes encontros con bestias, con monstruos de calquer tipo, vai baixando, sabes? Chega un punto en que como a quen di, como se saliras do fango inmediatamente, así como manchado, e entonces eso pues pode afectar as túas relacións, non? Imagínate acercas así a unha villiña que está tecendo nun banco e ves como se acabares de salir do cu dun elefante, pues mal, regular. É super lógico despois de todo. Super lógico. A mí realmente parece moi super lógico, pero é moi frustrante, porque a mí pasou unha cousa cos guardados que me frustrou moitísimo, que descubrín que o quick save, o guardado rápido, non o podía cargar desde a pantalla cargado. Isto só me servía para cando salía do xogo e volvía a entrar, estaba onde fixera o quick save, pero non podía cargar. Entonces ofusqueime e dixen, a tomar por saco, vou seguir pa diante, ainda que non teña nada de vida, sabes, que se me dá un machetazo xa me matan, que esteña sucia como se salira das minas, dame igual, vou seguir pa diante. Entón foi cando encontrei os esqueletos, e mal, digamos que todo mal, por non deixar aí. Non sei que vou facer, creo que me tirarei dun puente ou volverei a empezar desde 3 vilas máis atrás ou algo así. Está moi interesante, este é moi interesante. Eso sí, vais ter que ler un montón. Si non vos gusta ler, regular e lavarse, moi importante. Pero lavarse costa diñeiro, que había que comprar un xabón, que como non teño diñeiro para isto, sabes, tamén estou sin blanca. No xogo teño como 9 moedas e dixo, non me podo permitir este lujo de comprar un xabón, estamos locos ou que? No. Pero non hai un río por aí para poder... Pero para lavarse sí, mal, pero non che dá moita, sabes, non che quita moita suciedade. Para quitar suciedade ben, para quitar o gordo, necesitas xabón. É tráxico. Se non vos gusta a supervivencia, non sei, regular, pero é un universo super interesante. Parece ser que hai unha vila de nigromantes que utilizan utilizan os muertos vivientes para que lles fagan o traballo. Me parece unha, sabes, ecolóxico, 100%. Podes romancear? Hasta onde eu sei non, que é super tráxico, entonces como que me está desmoralizando un pouco, porque digo, para que teño esta stat da apariencia se non podo besuquear con ninguén? Ilógico. Pero de todas maneiras isto de lavarse tal tamén vale para o Tinder, quero dicir. Es como practicas no rewarding para o Tinder. Sí, porque tamén hai moitos perigos cando sales aí afora, efectivamente. Xa que suelo romancear. Pois nada, aquí este road wording, mapas cacosos, pero logo cousas interesantes. Que están ben, jolín, ahora xa quedou. Olha, xa quedou. Cacoso positivo. Ahora moitas palabras son positivas, xa sabes. O de... Bueno, da igual, que son bellenial. Que está ben, mapa non lle falta nada. Imos cambiar de estilo a todo isto. A xente que andades por aí polo Twitch comentando, deixando o comentario do vosso show indie imperdible, e tamén nos comentarios de YouTube, Spotify e demais. Mais alá de que imos recuperar todos os que deixates xa polo
polo Instagram. Vexo unha persoa que está empezando a poñer nomes, xa puxo 5 no Instagram, está seguindo aquí. Pero, en fin. Imos agora, pois iso, aos heróis de internet. Estamos falando dos gatos, así que imos co... Aquí tamén, igual que do Lies of P, isto aquí no borde do indie, borde non, porque aí creo entrou pasta de Sony, pero bueno, de idea base é un xogo máis ben pequeniño a nivel de duración, así que imos co Stray, que nos trae la este trailer tamén. Bueno, pois o Stray é un xogo que saliu no ano 2022, que é dun estudio que se chama Blue 12 Studio, e está publicado por Annapurna Interactive. É un xogo de aventuras en terceira persoa na que ti xogas cun gatiño, é o Cat Simulator definitivo. É un xogo de aventuras que tamén ten partes de puzzle. Que pasa neste xogo? Pois cando comeza ti és un gatiño que está cos seus irmáns nunha especie de zona industrial abandonada e vas de paseo con eles, pero caes por un burato. Cando despertas, despertas nunha zona pois como chea de basura, como abandonada, e según avanzas estás nunha cidade subterránea que non hai ningún ser humano, só hai robots. E acabas atopando unha inteligencia artificial que axudas a descargar nun pequeno dron que se chama B12, que o que che vai axudar a intentar sair da cidade e volver á superficie para que te reúnas pois ca túa familia. E así comeza pois esta aventurilla que é así moi cortiña, pero que a min encantoume porque é un xogo que está feito con un mimo, vamos, espectacular. Primeiro, pois, como se xoga? Pois ti xogas co gato. O gato é un gato normal, non tes super habilidades, o sea, as animacións do gato son super realistas e está super ben feito. Despois tes a axuda do teu dron que é B12, que é o que a ti, xogador humano, pois che fai de intérprete un pouco do mundo que te rodea. Pois que podes falar con robots, é o que abre portas, hackea pois un montón de sistemas, e entón a combinación dos dous é o que vai facer que vayas avanzando no xogo. E despois os escenarios son unha pasada porque, bueno, inspiráronse na cidade de Kowloon que había en Hong Kong, que non sei se oiches falar dela, é unha cidade que se demoleu no ano 92, que era unha cidade en si mesma dentro de Hong Kong, que eran uns bloques de edificios que empezaron a medrar en vertical ao longo do tempo e tiña unha densidade de población deso inhumana, o sea, e había partes, solo chegaba a luz do día ás partes máis superficial, o sea, a maior parte de todo ese bloque de edificios estaba sempre en penumbra. Eran, bueno, pasillos super estreitos, aquelo era unha tolemia, era un labirinto en si mesmo, e os creadores do xogo pensaron que sería un espacio ideal para un gato, porque podería moverse ampliamente por todas partes. Entón está super inspirada por eso. E despois tamén, por suposto, Blade Runner, que parece que está en todas partes, tamén xoga moitísimo, sobre todo nas partes da cidade onde viven os robots, é unha pasada. O sea, as luces de neón, as tendas, todo, é unha chulada. E outra cousa super chamativa deste xogo para min foi a sociedade dos robots, porque os robots chega un momento que desenrolaron a súa propia sociedade, a súa propia historia, que é unha imitación da dos humanos realmente, porque hasta teñen tendas de comida, teñen unha comida cando eles non precisan comer. Entón é moi curioso, pero teñen modas de roupa, estilos de vestir, música, un montón de cousas. Estos robots son inteligentes artificiales ou están, como diste, como reproducindo comportamentos ad nauseam? Realmente teñen inteligencia, o sea, son inteligencias artificiales, pero acaban reproducindo comportamentos da sociedade que os creou. Aínda que esa sociedade ti non atopas a ningún humano. O comezou o xogo, non hai ninguén. Entón, eso mola moito, está moi guai. Ademais, outra cousa moi graciosa é que eso, tico gato faz cousas de gatos, pois como é rabuñar, facer masiñas no chan para deitarte, tirar cousas que están nas estanterías ou restregarte contra os robots, eso provoca unha reacción nos robots tamén, normalmente así moi alegre e tal.
é unha chulada para as persoas que teñamos gato porque é que está, vamos, mallado. As reaccións do gato son malladas. E despois, o último vídeo que puxen, que non sei se o pode por un momentiño, que no minuto 4:40 ou por aí, Sí. que en determinados sitios podes polo gato a dormir, porque os gatos teñen que dormir, para eso está. Pero as escenas de cando o gato dorme son super chulas, porque acurrúcase e despois fan abrindo o plano pouco a pouco e poñen unha música de fondo. É un momento como super relaxante, así, en que ti deixas o gato dormir no medio da aventura e que pareceronme, vamos, super curradiñas. Ademais das outras, todas as outras cousiñas que fai o gato que son unha pasada. Vai ser agora. Acaba de despertar, creo. Non Que veo. bonito. Ahora. Sí. Fais unha boliña sobre o seu amor robot. Ai, corazón. Corazón, moi ben. Hai areneiros? Non atopei areneiros. Era para ver se había unha explicación do que fan aí, porque eu nunca soube moi ben que pasa aí, pero unha serie de caos e entropía interesante. Pois aí quedou. Calen. Están moi chulas. Todas estas escenas están moi chulas. Que claro, é certo, a Annapurna pasa que creo que sí que PlayStation despois sí que algún tipo de exclusividade para consola creo que sí que pillou, porque creo que saiu para Play 5 e PCs, creo que era. Non, está en Xbox tamén, Tamén está en Xbox? Sí, está en Xbox. Ostras, pero non sei se foi simultáneamente. Sí, non sei. Non mirei, creo que sale un pouquiño despois. Creo que sí que tiña Sony aí, sí, que Sony despois metió man, sí. Sí, pode ser por aí. Pois anotamos aquí este Stray que tiña aquí Stray, pero que jato é. Pois nada, vémoslo en breves. Como non sei como quere comezar a presentación do seguinte xogo, non estás Rex, ainda estás aquí, ainda estamos, ainda nos quedan unha media hora. Como non sei moi ben como quere dar paso a este xogo, John, vou probando os vídeos que nos vai dicindo de que vai a cousa deste xogo. Claro que cando Iago mandou a mensaxe do tema que íamos tratar hoxe, eu non entendín ben. O sea, non entendín que eran xogos indie, pensei que eran xogos de indies e vaqueires. Entón, truxen un xogo ambientado no oeste, que é o Gunman Clive. Gunman Clive está feito por unha soa persoa. Unha soa persoa de Suecia, Mega indie. que se chama Horberg. Perdón se non pronunciei ben porque teño o sueco un poquinho regular. Aí fico vendo práctico. Horberg. Bertil Horberg. Estiven buscando, pero non encontrei o dato, entón non podo nin confirmar nin desmentir que este Bertil Horberg sexa familia de Zoidberg ou de Futurama. Non teño dato. Entón non me vou arriscar. Poñémonos no equipo de investigación ahora mismo con eso. Este xogo que estades vendo é un estilo Mega Man. É un plataformas, acción, disparos, tipo Mega Man, moi sinxelo. Só se usan dos botóns, que como me gustan ben os xogos, simples. Perfecto. Un para saltar e outro para disparar. Que está. O argumento do xogo é verdade que sería como mítico de salvar unha doncela que está en perigo, pero tamén podes xogar como a doncela. En ese caso, é o vaqueiro que está en perigo. Entón, está moi guai, iso. Raptan a un ou a outro segundo o personaxe que escollas. Despois hai unha terceira personaxe xogable que é un nativo americano. Entón, cada un deses tres personaxes ten un modo de xogo lixeramente diferente. O estándar, o Mega Man estándar sería o de Gunman Clive, o do vaqueiro, que podes coller. O sea, tes o disparo básico, pero podes ir collendo power-ups por aí polo camiño e dache pois outro tipo de disparos, pero son temporais. Isto sería o básico. Despois tes, cando manexas a muller, da que non lembro o nome, tes un salto como de Peach, que flutúas un poquinho no aire, sabes? Como Peach na algún xogo de país. E despois o terceiro, o que é o nativo americano, ten unha lanza. Entón, só pode atacar cando está perto dunha persoa. Non pode atacar o lonxe, tens que atacar o perto. Pero, troca diso, o que ten que é moito máis rápido e máis ágil.
salta máis, móvese máis rápido, tal, entón dalle máis versatilidade. E despois hai unha cuarta personaxe desbloqueable cando pasas o xogo, que non sei se dicilo ou non, porque é unha sorpresa bastante bonita. Cando pasas o xogo, sí, podes xogar como un pato. Como que? Como un pato. Como un pato, cuá, cuá. Como un pato, cuá, cuá. E literalmente, Parece me ven por... tes dos botóns. Con un saltas e con outro fas cuá. Entón, non podes matar inimigos, tes que ir pa diante e safar como podas. É super guai iso. Que guai. Cántame. Sí, porque estaba vendo aí algún pato que estaban tratando non moi ben e digo, ben, aí toma vinganza. Parece me ben. A La venganza del pato. ¡Qué maravilla! Encántame. O xogo ten un estilo así como pintado a lápiz, para que se está escuitando, pintado a lápiz, pero como a lápiz de cores, con plastideco. E é bastante bonito o efecto que ten. A música non a fixo o Horber, a música fixo a unha persoa externa, porque Horber non sabía facer música. A música está moi ben, lembra así aos míticos temas de western, de peli do oeste, que se adapta moi ben ao xogo. O xogo originalmente saiu para PC. Estes xogos son 2 xogos. Entón, o Gunman Clive 1 saiu originalmente para PC. E non tivo nada de éxito. Despois sacaron na 3DS e petou. E aparte, na 3DS ten isto que estamos vendo agora, que é que hai algunhas fases que son de ir para diante, son en 3D. Entón, como a 3DS ten o efecto este 3D estratosférico, que podes ver a profundidade, pois entón, estas fases son moi guais de pasar, cando tes o 3D activado. Cando xogas noutra plataforma que non ten ese efecto 3D estratosférico, que non sei estratosférico, estraboscópico. 3D. Pero que hai 3D tipo Mario 64, 3D tipo gafas Avatar. Iso. Imos a cousas técnicas. Entón, cando saiu para 3DS petouno, saiu tamén para Android, ainda que xa o quitaron para Android e iOS, ainda que xa o quitaron das tendas, creo. Logo. Non sei, cousas do desenvolvedor. E despois saiu, espera, teño aquí apuntado. Saiu para Wii U, pero ninguén ten Wii U, entón aquí interesa iso. Saiu para e despois está o Gunman Clive 2, que saiu só para PC e para 3DS. Eu xoguei estes 2 xogos a 3DS. Despois fixeron xuntar os dous nun só pack, fixeron o Gunman Clive HD, que son o xogo 1 e o 2 xuntos en alta definición, como o propio nome indica. E ese xogo, ou a versión o remaster en HD, está disponible en Wii U, que máis unha vez a quen importa, en Switch e en Play 4. HD verse ben. Que máis ia dicir sobre este xogo? Acaba de mellorar o xogo un 23%, espérate. Hai un dinosaurio. Claro. Pero tiñas que empezar por aí. Claro, tes fase de dinosaurios. Tes fase en que voas en riba dun pterodáctilo. E tes unha fase en que estás cabalgando un oso panda. É genial. É moi tolo. Encanta. Na miña cabeza, agora mesmo, este señor é Alan Grant. Non é Gunman Clive. Claro, porque o xogo comeza con comentación do oeste, non? Nas paisaxes, pero despois comeza a irse a perola o Horber e fai unhas cousas moi raras e moi chulas. Dinosauros, cosas así. Entón, pareceme moi ben. Unha maravilla. O desierto de Arizona non me dá pa tanto. Sí, No xogo é un meto que queira. Este no 2 está seguindo a pirola. Non sei decir. Bueno, foise de todo. Volvendo ao comentario que nos di aquí Sislax, este xogo mercado na 3DS por €1.
Eu creo que merquei por parecido na Switch, Ainda non o probei. Claro, Pero vino... se non me engano, estaba por 4 euros na Switch. De normal, cando non está rebaixado, creo que custa 4 euros. Creo, unha cousa así. Mal, Entón, comprado. Duración ten pouca. Podedes pasar cada un dos xogos, o primeiro nunha hora e o segundo en hora e pouco. Depende da vosa habilidade. Pero Eso paga. sabedes, porque este... Sí, Sí, que paga este ben. gameplay dura É un moito. xogo que é moi divertido, bonito, entretido, se des oportunidade. Xoga, nutritivo y para toda la familia, ¿no? efectivamente. Pois Está chulo. ata aquí Dos a botós. recomendación. Así me gustan a mí os xogos tamén, dos botós. Sí. Eso, estaba vendo aquí. Sí. Vale. Pues nada, imos ir xa coas cousas que nos deixaron o público no Instagram, que creo que teño algunha nova que entrou que non está aquí tan preparada, pero bueno. Intentei ver un pouquiño de que van os que non. Hai algún que sei que controlades vos tamén, así que vos lanzo a pelota ou, por favor, manifestádevos para decir que hai máis. E imos empezar con un que eu creo que este dá para cando nos poñamos xa co propio xénero. Dinos por aquí Lilium, que aparte anda por aí, o Stardew Valley. O Stardew Valley é basicamente o creador do meme dos Nintendo Directs de cando sai un de granxa, de facer cosas na granxa, pum. Pero entendo que algún de vos probou Stardew Valley? Non cheguei a probalo, pero xa noutro que fixemos non fora un dos máis repetidos polo público tamén. Seguramente, que xa non lembro, pero bueno, en fin. É un clásico. Eu non o provei por un só motivo. Porque no seu momento estive demasiado adicto o xoguiño este de Facebook de plantar cousas e tal, farm non sei que de Facebook. Entón, este tipo de xogos, este o Animal Crossing e tal, teño os vetados, porque sei que se comezo un, quedo sen vida. Bueno, é que con este quedas sen vida seguro, porque non é só granxa, é que podes facer tantas cousas que perdes a vida toda, porque podes ir á mina, podes pescar, tes tramas na aldea, porque depois ti vives nunha granxa e ao lado hai unha aldea que hai unhas movidas cos veciños, que un está liado ca outra, que a ver se podo liarme con este. Hai bastante meme, cualquier un personaxe que é un desagradable. Podes intentar ligar con ese personaxe que é un desgraciado. E hai moito meme con isto de eu podo cambialo. Hai xente que intenta cambiar este tipo que é un asqueroso. Vale, Pero pero no es posible, ¿no? Solo porque quede, solo por No, podes confirmar. intentarlo. Pero non consigues, ok. Podes tamén, porque este home é un desgraciado e a xente intenta ligar con ele. Depois hai unha muller que é unha asquerosa e ninguén intenta ligar con ele. Misoginia, Ángela, eso é misoginia. Totalmente. Falando, logo haberá unha serie de xogos tamén co que comentaba John, de xogos de que mellor non toques porque senón a ver como saes, que xa no chato hai comentario varios que logo rescatamos. Seguimos con comentarios de Instagram. Temos por aquí a Toshio, que isto xa, bueno, temos que falar agora. Toshio dinos, outro día descubrín este e teño moitísimas gañas, o Celeste. Botadelle unha ollada, home, se lle botamos unha ollada, estades aí, xa tal. Por favor. A ver, aproveito para facemos a reunión de redacción. Quen xogará o Celeste desde aquí? Ángela? Eu. Vale, antes de que acabe temporada, especial Celeste, xa está tal. Vale, teño que xogar. Facede a semana que ven que por aí libro. este dedo. En semana que non este Rita, vale, moi Eu ben, teño xa que está. retomalo tamén, sí. Sí, aquí en resumo de Tasarreques, o Celeste e a arte de morrer. Moi ben. Está bien eso. Está bien. Pero bueno, Sí, pero anotamos, así que o Celeste é unha preciosa alegoría da depresión. Entón, e a protagonista é trans. Que non sería en ningún sitio, pero a creadora dixo que era unha muller trans. sí. E xa está. Bueno, Pues está anotamos. dito. O sea, Celeste e Gris, deberes para facer un monográfico esta temporada. De todo o que temos. Logo GameCube Xbox, a ver se algún día tamén nos dá, pero... En fin. Este, teño dúbidas exactamente, porque non sei exactamente quen distribúe, pero bueno, un xogo pequeniño, unha idea así un pouco máis distinta, que é o que nos dilo un amigo por aquí, que é o Overcooked 2. Entendo que é un tamén. Overcooked, localizamos Overcooked. Pero non caso. É un pouco Imperio Romano meu agora tamén, Basicamente, traballas nunha cociña
E está pensado sobre todo en multixogador, máis en local, porque a partir incluso che permite isto de con 2 mandos xogades 4, porque compartides o mando e podes xogar. Tamén poucos botonciños, 3 neste caso, un para lanzar ingredientes, como estás vendo aí, outro para usalos ou poñeros na tixola ou no forno onde toque, e outro para correr. Pero se non vos apetece correr, non pasa nada. O que pasa é que igual caedes no fango. Claro, hai escenarios super tolos, pois un que estades nun vagonetas que van cambiando de posición, entón igual onde che cadra a vagoneta ao principio, pois non logo está despois. Tes que van cambiando de sitio as mesas de cortar alimentos e demais. Entón, con receitas que algún vai en batidora, outro vai ao forno, outro vai troceado, non sei que. O sea, vas aprendendo a pouquiños, pero é un xogo que hai que ir aprendendo primeiro no tutorial e logo xa te metes no multixogador a matarte a Masterchef Pro. Polo que estou vendo imágenes de chefs en globos aerostáticos, en balsas en ríos de lava, polo que teño entendido, traballar nunha cociña dun restaurante é máis ou menos así, o sea, como non estás nun río de lava literal, pero figurativamente un pouco sí. Sí, eu direi que teño entendido. Eu este programa fai pouquiño, sí, moi ben, moi de partidiñas curtas, aparte que eso ten, e non ten iso que igual creo que pasaba a John co que comentou antes, que co Stardew Valley ou co que imos Slade Spire ou como logo imos ese que está aí. Sí, que logo imos esos que hai 2 ou 3 do estilo, xa imos con todos. Overcooked é un xogo que provoca divorcios. Non estou de acordo. Se non colledo o It Takes Two, o sea, tedo It Takes Two ao lado, pois estamos dos no Game Pass, o sea que verdad, isto Ángela pode eu penso que It Takes Two é un detector de problemas de parexa. Moi ben. Se o pasas, eu penso que podemos facer un reality de coller unha parella e pola a xogar estes xogos un tras do outro a ver que tardan en divorciarse. Por que vos gusta a violencia? Pregunta, así en xeral. É o inverso a First Dates. Eu odio amor. Ah, bueno, ok. Vale. Legítimo. Xa está. Imos co seguinte que non coñecía para nada. Imos unha trailer que nos trae Paula Rodríguez, que se chama A Normal Lost Phone. Normal, un teléfono normal que se perdeu. De que vai isto? Pois basicamente ti és unha persoa que atopa un teléfono na rúa e pois intentes investigar, o sea, pois isto haberá que darse alguén, pero digamos que miras un pouquiño para ver se hai unha información sobre que pasa. E a partir de aí, pois aventura gráfica detectivesca de que hai movidas raras por aí e demais. Isto nos levanos que miras por aí nas aplicacións tamén de citas e demais. Non sei, a partir de buscar unha información que hai nun teléfono, pois hai unha serie de historias e cousas por aí. Que un pouco a premisa. Este xogo chamase Lei de Protección de Datos. Simulator. Que este xogo duraría 5 segundos se a persoa que perdeu o móvil tivese un padrón de desbloqueo ou unha pegada digital ou alguna cousa así. Espera, porque non podes desbloquear. Lilio, estás te referindo a este o do móvil ou Overcooked, o do móvil? Que este, claro, vin por enriba agora isto porque non o coñecía, pero bueno, anotamos ese o caso que tedes a cane de Lilio por aí tamén para que vos amplíes sobre este. E se non é sobre este, será sobre o Canal de Overcooked. YouTube con nome de planta. Sí. Lirio non é. Hai, por certo, que hai unha floristería na Coruña que se chama así, que sempre dou un saúdo virtual a... Vale. Pero si confirmamos que... Lirio me a planta ou a flor? Hai un botánico na sala. Non sei, como médicos máis ou menos. Imos aquí con varios, que este non me deu tempo a sacar aquí en vídeo, pero os que nos trae aquí do demo, que aparte meto algún máis hoxe por aí, como son o Firewatch, que deste creo que temos falado un pouquiño. Ese xoguei no eu. Sí. Tamén un peixe. A ver, ordenemos temas, non metemos, John, por favor. Agora imos o Firewatch, perdona. O Firewatch é un peixe. Eu non entendo nada. O Firewatch, que é un walking simulator, como vai a movida, Lara?
Bueno, un Walking Simulator é un xogo no que ti eres un garda forestal. Bueno, presentaste despois dunha traxedia personal a ser un garda forestal nun parque natural destos Estados Unidos nos anos 90, creo que é isto. E a forma de vixiar era que ti estabas só nunha torre todo o verán e só te comunicabas con un compañeiro a través da radio. Entón, pois, empezas a traballar e a tu primer traballo botar unha bronca a unhas excursionistas que están prendendo o lume onde non deberían e a partir de aí empezan a pasar cousas un pouco raras que vas ter que ir investigando ao longo do verán según triscando un pouco pola zona e falando únicamente ca túa compañeira que está noutra na torre máis próxima a través da radio. Como se chama o xogo outra vez? Firewatch. Reloxo de lume. Luces. Firewatch, reloxo de lume. Watch de- Tamén nos di o Unpacking, que esta creo que yo vou mandar a Ángela porque creo que sí, Está que chulísimo. básicamente volta de Ikea Simulator. Sí, Sí, un poquinho. non te divorciaches, tocache abrir caixas. É verdad, é verdad. Ikea é moito peor que o Overcooked. E logo xa... Además, Sí, estrés. bueno, perdón, se queres ampliar un poquinho. No. Imos- Creo que xa falamos del. Sí, creo que tamén un poquinho, igual que tamén falamos do Journey, que tamén outro que nos comenta, que primeiro fala el mesmo que tedes non día un xogo do Journey, senón no anterior programa de podcast de Journey ten que falar, porque vi a miniatura e estaba aí o Journey, entón imagino que falamos de Sí, falouse do Journey. Falouse do Journey, moi ben. E dinos tamén o The Last of Us 2, coa súa simpatía que lle caracteriza a Farún. Nada, e logo antes Farún tamén por aí nos decía algún máis que teño por aquí perfectamente guardado como é a Short Hike, que este misturo Sí, xa sei, ese tiña yo moitas ganas eu tamén. que é algo de autostopista, unha movida así. No, a Short Hike é... Bueno, creo que non me estou confundindo. Que é un xogo... Creo que xogas... No, creo que me estou confundindo. Hai un que xogas con unha persona maior que un home maior que tamén está facendo así como unha especie de viaxe, pero creo que me estou confundindo... É o do Espera, paxariño. O do paxariño, É o vale, do paxariño, xusto. sí, o do paxariño, sí, Xusto. nada máis. Aparte así moi estética low Ese. poly. Sí, Sí. ese tiña ya moitas Falamos en algún ganas. momento, non? Que este é moi relaxante. Non sei se faramos, creo que sí que o ten comentado Madia Levo, creo que algo do co seu fillo. Eu sei que Madia Levo ten entrado neste chat a mencionar este show. Claro, eu lembro ter estado dentro dunha cámara contigo, Iago, dicindo que este xogo me lembraba os gráficos da DS, o low poly deste xogo. Pois é algo comentado. Pero xogaron ou xoguei nunca, Julio. No, E logo tamén nos di o... Solo me velo. Sí. E logo Gone Home, que este che que xa estou... Gone Home? Gone Home. Que es, a mí me cachola Days Gone, pero non ten nada que ver, porque... Pero isto. Non sei se é algo de Sí, un detectivesco... pouco de... Sí, un rollo oscuro. Sí. Como unha aventura gráfica, non? O que? Sí, unha aventura gráfica. Vale. Bueno, pues eso. Tampouco vamos comentar todo, efectivamente. Ten boa pinta. Igual. Ten boa pinta. E este, non sei por que Rita, non sei se coñeces ti, que nos traes a Marcosat, que nos di que é unha aventura cyberpunk brutal con mecánicas moi orixinais. Refires ao Red Strings Club. Pues non conozo. Pois Pero- creo que son dos mismos que os Sisterhood Will, esas palabras, Witch. Este que che buscou. Wonderful. O da roda esa que roda. Pois creo que é o mesmo equipo de construcción, se non lembro mal. Vaya. Este sí que o vi un pouquiño, pois aventura gráfica, a ver, imos ver un poquinho aquí de imaxe, tamén moi pixel art, con un toque así un pouco máis actual nalgúnas iluminacións e máis. Eso, con varios minixogos, o sea, ao final tamén eso, de resolver algún tipo de creocabezas con minixogos, e tamén con unha historia, pois tamén con varias opcións para sacar, nun ambiente so cyberpunk, futurista e demais. Este, non sei, algo probei ou algo estive vendo sobre el, non lembro agora moi ben porque parei, pero sí que parei por aí. E iso, mismo equipo que xuraría que non estou trabocado, que o do Sisterhood. Sí que acabo de mirar, pero sí que ten pinta de ser moi interesante. O vibe totalmente diferente, eso sí.
pois eso, o clube das cordas vermellas de Red Strings Club. Imos con outros que nos comenta Ainhoa Martínez, como está o Unpacking, que xa comentou aí Ángela, e o seguinte que nos di por aquí é o Sticky Business, que este non sei se vos sona vos algún de vos, creo que ten que ver con stickers, pode ser. Vale, penso que vin algo del. Viches algo dele. Imos ver aquí unha imaxe. Esta é verdade que non me deu tempo nin a mear moito máis sobre el, pero en fin, está relacionado con facer deseño de pegatas, así con estética tamén, pois é un pouco de pixel art, sí. E non sei se logo isto, non sei se nos leva tamén a ter algún tipo de ramo, simplemente pois é como un editor de pegatas moi chulo e demais, ou se simplemente xa está, pode ser así. Pues sí, Que relaxante todo, ¿eh? Pues sí, como os xogos estos de vestidor, de facer os xogos estos de facerlle os Deseña a tua moda. Deseña a tua moda. Sí. No, nestes xogos que hai de fai un personaxe, escolleslle o color de pelo e ponlles vestiditos. Que os usame... Isto un pouco é... Perdón. No, dalle. Que digo que isto é un pouco o sucesor espiritual daquela consola que houbera de facer pegatinas. Sí, a Era para Bandai... Non é Bandai, era... Bueno, tedes o vídeo no recuncho de consola de 32 bits, que non me acordo. Non era Pippin, ou era... Sí. No, bueno, era unha... Casio Lupi. Casio Lupi. Sí, é bárbaro. Tamén Ainhoa nos comenta o Coffee Quest, que non ten que ver con café, creo. Casi, sería perfecto para mí. Non sei, en fin. Ostras, tamén, pero... Este estilo artístico... Este mistura de cousas, pero ten así un pouco como acabado Flash, pero tampouco non tanto. Vista isométrica, pero logo ten minixogos. Vexo aí que hai unha especie como de táctico, o sea, xo de tipo Fire Emblem, de batallas táctico por quendas. Unha mezcolanza curiosa. É un pouco estética como as ilustracións do Munchkin. Está me vindo agora. Un pouco, sí. Sí, algo así. Un pouco o ton, o sea, xa non digo que o gráfico o trazo xe mesmo, pero o ton. Sí, o ton, efectivamente. Pois nada, Coffee Quest. E imos con este que houbo dúbidas na xente que respondeu, porque tanto Ainhoa como Diego Sebane dinos Balatro, unha di non sei se indie, outro di creo que é indie. O Balatro, e aquí empezamos no que andaban comentando antes Farún e Sislax, en xogos que, a ver como sabes deles, porque eu este non o xoguei, pero ten pinta que estamos nese tema. O Balatro, básicamente, a ver, por resumirlo rápido, é un pouco como solitario ou o póker, pero con power-ups, como decía antes Ángela a pechar. No, a non xa iso de min. Oi. Un póker MMO, dinos aquí. Ui, póker non póker, dinos aquí o chico do batín, justamente. E que eu non quero saber máis. E este xogo canto custa? Este xogo? É balatro ou é máis ben caro? No. Ai, como estamos en pequeniño, como estamos en pequeniño non lle vin a cara de estar pensando todo o tempo chistes, malditas. Imposible, así non se pode traballar. Bueno, tamén nos dio o propio que dixo Balatro, o Binding of Isaac, do que xa falamos un poquinho no especial de Semana Santa, fai 2 semanas, que é o que estás xogando agora mentre non estás coitando. Moi ben, isto, se xogas, escoita Twitch a vez, eso sí, outra cousa non. Pois o Balatro entra, encadena bastante ben cunha cousa que comentaba que recuperéis Sislax antes, e que tamén nos comenta Alejandro Mejuto, que é o Slade Spire, que isto e que eu este non o xoguei, pero xoguei o Loop Hero, entón creo que estamos no mesmo problema, polo que teño entendido. Na miña casa xogaron os dous. O Slade Spire e o Loop Hero. O Slade Spire aínda se xoga hoxe, Isto é unha enfermidade dura. Na miña casa xogouse bastante o Slade Spire. Eu non, pero estaba ali o xogo de vez en cando, de fondo, na miña vida. Encántame que falades do xogo como se tivese conciencia propia como Jumanji, o sea, estaba o xogo aí.
Mira, pasou unha cousa, story time. Primeiro trimestre de embarazo, náuseas. E o meu home xogando a isto constantemente. Eu tiña náuseas e sono. Naquela eu quedaba dormida, mareada, escoitando a música dos Slade Spire. Meses despois, volveu xogalo e volveron máis náuseas. Foi como unha asociación do meu cerebro que dixo, outra vez. Dios, que mal. Concretamente, Silax di, Slade Spire é puro vixo, cada 2 ou 3 meses recaio. E que bosto, E logo creo que Farun dixo que estara, pero saíra, Silax o que decía, pero dixo saíse. Non sei. Necesito contexto, non sei de que va este xogo. A ver, o xénero en teoría é roguelike de cartas. Ajá. E a partir de aí, se quedes seguir Ángela tal, senón eu co Loop Hero podo explicalo. Pero senón co Slade Spire non sei se... Sí, as cartas que fan. As cartas son ataques ou defensas, é un combate por turnos, non? Por quendas. E tes unhas cartas, tes unha serie de puntos de acción que podes gastar, e cada carta ten un valor e un dano, e despois vas conseguindo pois amuletos, creo que se chaman, que son como power-ups que sí que permanecen entre as batallas. E tes vas facendo a túa baralla. Bueno, penso que hai un montón deles, pero este faino especialmente ben, está como moi ben equilibrado, pareceme. Horribly addictive, xa poña aí na... Sí que lo é. E a variante do Loop Hero sería tamén contas como a baralla, só que en vez de ser así como este tiña pinta de batallas máis tipo de por turnos de batallas de rol e RPGs, outro sería máis ben unha especie de Tower Defense, de defensa da torre, na que tes unha personaxe, negramente non tes que defenderte, senón que vas con unha personaxe que vai dar unha volta por un circuito que se xera aleatoriamente e te vas engadindo de distintos obxetos ese camiño, como poden ser pois vilas, bosques, cemiterios e demais. Cada un desas pezas que colocas ten unhas características, algunhas xeran inimigos, outras curan a túa saúde e demais. O obxectivo cal é? Pois ir construindo hasta que aparece un xefe, que aparece cando leva xa construído unha cantidad de tal, e nese proceso que a túa personaxe vai subindo de nivel hasta que acabas co xefe. E volver a comezar, entón, pois, algunhas cousas que vas gañando que siguen casi de partida para que o podas facer mellor e tal. E por que levo 4 semanas xogando xa isto? Por que? Digo, pero... Porque encima o xogo é feo. O xogo é feo, pero terrible, porque os Slade Spire non é o xogo máis bonito do mundo, pero o Loop Hero é terrorífico. É horrible. Eu saín, o sea, como se sai? Desinstala o xogo. Pero eu tive que acabar todos os logros porque quédame 3. Bueno, este xa, o difícil xa o fixen. Este xa é 2 horas máis. E tamén contan por aí o Vampire Survivors, que xa mencionamos no de móviles, creo que foi, e non fai falta falar outra vez, aparte de que agora está en Game Pass, vale? Non fai falta empezar outra vez. Tamén costou sair outra vez. Tal, teño aquí notado John Amil, chiste Indiana Jones. Vamos, John, dinos frase. Non é chiste. É que preguntei polo Instagram se estaba feito o chiste de dicir que os xogos de Indiana Jones son xogos indies. Pero preguntei realmente se estaba feito, porque non sei se Iago fixera xa ese chiste. Non sei. Yo recordo, igual na temporada non podemos descartar. Indiana Jones and the Fate of Atlantis. Coméntanos tamén por aí Diego Biogeo o Cuphead, que creo que xa temos falado del, Rangan con estética super chula de como así como cartoons dos 40-50. En fin, creo que xa temos para algunha vez, e senón, pues tamén vendrá para un día inteiro. E así, das que me quedaron fora de prazo, que entraron aquí fai poquinho no Instagram, dinos por aquí, Eva Farto, o Felsiel, que non o teño aquí. Sí, pero estou aquí buscando. Bueno, sí, teño aquí un trailer. Felsiel Arbiter's Mask. Que isto parece ser, a ver, Eva é moi de JRPG, estou vendo aquí por estética que me encanta, bueno, que me encaixa con isto. Estética perspectiva isométrica, parece ser. Non sei se de construir ou de batallas por quendas así en tipo táctico, pero
Vale, vamos a avanzar aquí un pouco o trailer. Sí, é un táctico tipo Final Fantasy Tactics, Fire Emblem, Shining Force e demais. Terá algunha particularidade máis, pero bueno. Cuadrito. Perdón, que dixeche que non te escoitei. Nada, unha tontería, Vale. que vou dicir eu? Nada. Vale, pues nada, pues, Claro. pues o corriño é que escoito voces ás veces. E logo por aquí dinos Andrea Ginger, dinos o Inside, que basicamente sería o meu favorito. O sea, hoxe non trouxe ningún, porque xa dou a turra por moitos outros sitios, pero si, o Inside tamén creo que puxen de quinto favorito meu cando fixemos o de todos. Xunto ao Limbo, que pasa? Que o Limbo só xogas despois do Inside, sabe a pouco, pero o Inside para mí é maravilla. A nivel de narrativa muda, un xogo de plataformas con quebra-cabezas para resolver o que as mecánicas que van metendo pouco máis. E logo aparte, non hai Dios que entenda. En ti non xogaches o Limbo porque iso é peor, no? Pero Inside, o comezo valo seguindo. Eu creo que hacia o final pode que descargar un poquinho, pero a min o comezo para min é unha serie de imaxes moi potentiñas e está xogando en plataformas que non ten máis. A min gustou moito. E logo, se nos imos, claro, logo estes parte dos que crearon o Inside fixeron o Cocoon, que estivemos aí fai pouquiño, que non me acordo que el premio logo, pero logo un premio fai pouco, que é a nivel de quebra-cabezas de cousas unha dentro de outro, o sea, é Christopher Nolan, pero un pouco máis guiadiño, que se entende. Un pouco máis guiadiño, con un pouco máis de referencias. Un pouquiño. E creo que non nos queda ninguna cousa máis por aí no caixón. Si, comentar por aquí TASRX o Outer Wilds. Tamén... Ese tamén teño moitas ganas. Si, que tamén sempre que vos coito. E non confundir co Outer Lands. Outer Worlds. Outer Worlds, eso. É que, Outer Lands o seguro sea, que pero, en fin. Pois, quero la nada. Abadía del Crimen. A Abadía del Crimen. Sí, a Abadía del Crimen, claro. E que agora tamén hai que pensar unha cousa. Cando falamos de equipos pequenos, claro, se nos imos a época 80s, 90s, hai xogos que son super mastodónticos de vendas que non son equipos de máis de 8 persoas, por exemplo, que son, eran equipos moi pequeniños. Ahora estaba pensando no Sonic, o sea, o Sonic 1 son 8 persoas que dan aí tal. Os de en NES, en calquera de aí que te vayas tamén, pois moitas veces non superan a decena. Entón, claro, a Abadía del Crimen... Sonic mellor xogo indie. Outra vez, Sonic volveu mellor pasar. xogo indie. Pasa. E por tercer año consecutivo. Enhorabuena, Sonic. Por certo, efectivamente. Bueno, como comentaba aí TASRX, que está baseado no Nombre de la Rosa, esta era de Hugo, non, do Humberto Eco. Humberto Eco. Outro. Así que así líbame. Humberto. Está feito por programador e arquitecto. Humberto Eco tamén. Humberto Eco de Dolphin. Gusta moito que me... Sí, esto, en fin. Hai no que ir pechando. Antes de... Sí. Ahora. Antes de marchar, comentar e agradecer a xente que estivo polo Carrol Interplay, tamén que estivemos esta semana pasada aí facendo unha serie de presentacións varias. Nada, para ti, no portátil, espera. Aí está. Bueno, sí, está aí. Zip. O Zip, POC. Nada, iso que, bueno, que moi chulo como a todos os anos, e tamén este ano pois tamén había un espazo así máis amplo para xente que facemos contido digital en galego, e tamén pois aí nos juntamos con boa xente amiga da Canle, e tamén con máis xente, cousas interesantes que había por aí. Tamén comentar que onte tamén se anunciou o resultado dos premios 1000 Primaveras, que tamén este ano, e isto aplauso para aquí, para toda a xente que estamos aquí, levamos o premio 1000 Primaveras como proxecto para fomentar e poñer e valorar a lingua, que é unha cousa que emprega otorgado polo CTNL, que é a Coordinadora de Traballadores de Normalizacións da Lingua, unha cousa así. CTNL. Bravo. Pero non Así levamos que... 1000 primaveras no aire.
Bueno, a velocidade que imos xa casi así facendo. Pero bueno, graciñas e tamén a toda a xente que ao final ides acompañando e facendo, que tamén axuda a ir recollendo o que imos intentando sembrar. E como tamén o que podes ir recoller calquera tenda de Alita Comics, pois cómics, bandas deseñadas e demais nas tendas que teñen en Santiago ou na Coruña, pero se non vos pilla preto e recollerlas aí, pois podedes tamén pasar por alitacomics.com e ali tamén pois tedes tenda para facer as distintas compras que teñades eso de manga, de anime, xogos de rol, figuras e tamén así cousiñas relacionadas con videoxogos, que sabedes que desde este mes pois está patrocinándonos Alita Comics. E tamén aproveitamos para agradecer. Teñen cartas de Pokémon. Teñen cartas de Pokémon. Alguén que estivese fai pouquiño por aí, creo que algún así. Pode ser, non sei. Unha ou dúas aí. Que lugar non ten cartas de Pokémon? Bueno, estou dicindo, casa. non teño ni idea, sabes? A miña casa non ten cartas de Pokémon. a miña agora mismo isto é unha carta de Pokémon. No, isto non é unha carta de Pokémon. Colle as espadas e faz Pokémon. Se dixedes o regalo que lle fixen ao meu sobriño polo seu cumple, unha caixa así chea de cartas de Pokémon. Buah, son o mellor tío do mundo. Bueno, e tamén os mellores xentes do mundo tamén son as que están no noso Patreon, patreon.com/recunchogamer, así que xa sabedes. John, a túa frase, que lo diga. John, di tu frase. Se de Patreon e non se xa des Patreon. Efectivamente, patreon.com/recunchogamer. Agradecer tamén a xente que andades por aí, que pechamos, bueno, esta semana que entra, imos poñer a votación de abril e xa abril vai ser a limpa, imos todo o que temos pendente imos limpar, porque entre Final Fantasy VII Rebirth, entre Olimpiadas, sí, vai decir Olimpiadas, entre eleccións e demais, estamos facendo a limpia, vanse facer todas as cousas que están pendentes. O que está xa pendente, pois nada, darvos o día xa, xa podemos ir indo, así en fila indie, desde aquí. Nada máis, agradecer como sempre Rita, Ángela, Lara, John, que estedes por aquí outro martes máis. Nada, pois imos para a próxima. Xa imos vendo aí cando non este Rita, dame yo Celeste e algunha cousinha máis. Nada máis, pasado ben. Abur. Ala, veña, adeu musiquiña. Aí, adeus. Indigestión de risas, efectivamente. Chao.